Do estudio para a reforma del Senado, que dificultades atopa o xurista portomeñe? Pois moitas, eu diría que todas, máis que dificultades, ás veces ten unha sensación de que son imposibilidades. Vamos a ver, todos os grupos parlamentarios, absolutamente sin excepción, ou seja, todos os partidos políticos, parece que están nun objetivo que é reformar o Senado. Entre outras cousas dicen que o Senado naceu nun período en donde non existían aínda as autonomías. Hai que ter en cuenta que o creou a Constitución e as autonomías foron posteriores, é dicir, desarrolláronse, plasmáronse na realidade posteriormente. En consecuencia que non se podía dotar o Senado das autonomías por cuantas autonomías son posteriores, como acabo de dicir. E por esa razón dícese que hai que reformalo, pero aí que empezan as dicotomías. Uns dicen reformando a Constitución e outros dicen non reformando a Constitución. Os que pretenden reformar a Constitución, a súa vez, pois teñen matices que, máis que matices, son diferencias sustanciales profundas. Por simplificar, eu diría que, vamos a ver, os nacionalistas pretenden que a reforma do Senado conleve a creación de grupos territoriais que tiñan facultade incluso de veto sobre todo. Explícome. Cando unha norma, unha lei xeral, é aprobada polo Senado de España, logo despois os senadores dunha comunidade autónoma determinada terían veto sobre esa lei cando esta lei afectase justamente as señais de identidade daquela comunidade autónoma que está disconforme, o cual significaría a ruptura evidente do Estado, porque se ia poñer a parte por encima do todo. É dicir, o Senado de España estaría supeditado na súa virtualidade, na súa capacidade de editar normas de carácter xeral, pois justamente os criterios dunha comunidade autónoma, dos senadores dunha comunidade autónoma. En segundo lugar, pois, desde áreas do grupo socialista, pois, fálase de federalismo, pero fálase nuns casos de federalismo asimétrico, é dicir, un federalismo con privilexios. Fálase noutros casos de federalismo igualitario, sin privilexios. Noutros casos fálase de federalismo cooperativo, e noutros casos simplemente de federalismo. É dicir, hai uns matices diferenciales evidentes. E noutros casos determinados é capaz de aceptar a situación actual do Senado, pero sempre cando se lle modifiquen as funcións e se lle modifique o sistema de elección, o sistema de intervención dos seus membros. Tamén hai unhas diferencias terribles neste aspecto. Que quero dicir con isto? Que reformar a Constitución pudera ser, e polo tanto, pois, creo que nos vamos deixar criar pola prudencia, e por esa razón vexo moi difícil a reforma do Senado neste momento. Xa rematando, como conselleiro de Educación da Xunta de Galicia, foi motor de deseño do actual mapa universitario, mas tamén tivo que afrontar as peculiaridades da Universidade Nacional de Educación a Distancia na súa implantación no territorio da comunidade autónoma. Que papel xogan hoy as universidades galegas e a Universidade Nacional de Educación a Distancia? Empezo pola última. A Universidade Nacional de Educación a Distancia, evidentemente, pola súa propia definición a natureza, non está transferida ás comunidades autónomas, sigue sendo nacional. En segundo lugar, iso non quere dicir que as comunidades autónomas non se preocupen pola dinámica da universidade a distancia, por unha razón evidente, porque é un servicio educativo absolutamente útil e eu diría que imprescindible nesta sociedade moderna que estamos a vivir. Tanto é así que eu había tido a honra naqueles entonces de facer o edificio da Universidade a Distancia de Pontevedra. Non tuve ocasión de facer outros, pero sí, ese sí, concretamente porque entendíamos que era un servicio educativo que prestaba un favor terrible á docencia en Galicia. En canto á universidade en xeral, eu diría que a universidade pois sempre foi motor da sociedade, sempre foi vanguardia da sociedade no meu criterio, sempre foi intención, ánimo e propósito dos políticos modificala, axustala máis as necesidades sociais para que realmente sea punta de arado, sea verdadeiro motor da sociedade. Tanto é así que a vocación de reforma dos políticos levounos moitas veces a facer verdadeiros disparates. Eu recordo que dicía un rector da universidade, contemplando a afición dos políticos a reformar a universidade, pois un rector de Buenos Aires acabou dicindo que non importaba can mala fora unha universidade, pois sempre existiba a posibilidade de empeorala nas mãos dos políticos. Eu creo que a universidade, respetándolle a súa autonomía,
Primeiro. Segundo, rodeándoa dun marco adecuado legislativo. Terceiro, financiando adecuadamente. E cuarto, poñendo ante os dous desafíos enormes que ten, que é a creación da ciencia e a impartición da ciencia, pero eu diría especialmente neste momento a creación da ciencia, a investigación, a Universidade cumplirá sempre co seu cometido e será sempre esa vanguardia da sociedade que todos desexamos. Senador, moitas gracias pola súa presencia con nós. A vostedes, moitas gracias a vostedes.